Para el número de sueño de esta revista en de no tenemos a honra y e a sorte, desde luego, de contar con un bello amigo y un enorme investigador, que es Miguel Ángel Santorrego, que es eh, muchísimas cosas en la vida, fundamentalmente el catedrático de pedagogía sí, y jefe departamento de pedagogía sí, de la Universidad de Santiago, pero bueno, eh, tengo una trayectoria vital tan amplia y, y tan fructífera que, que bueno, conviene resaltar que no solo trabajó en la Universidad de que a su casa, sino también en la Johns Hopkins de, en Estados Unidos. Eh, estuvo de profesor invitado en Cambridge, es decir, la CREN de la CREN, ¿no? ¿no, Miguel? Y desde sí. luego te han publicado nada menos que 42 libros. Eh, una trayectoria investigadora excepcional, diciendo eh, numerosísimas tesis doctorais y formando parte, que esto es muy importante, dos elementos esenciales de avaliación del sistema educativo a nivel internacional y también a nivel eh, nacional y local. ¿no? Por tanto, para nós é una honra extraordinaria que que nos eh, que que puedas comparecer con o pouco tempo que tes porque estás en medio de organización do congreso en eh, ter unhas palabras con con los eh ointes en este caso da revista Galega do Ensino da Consellería de, de eh da Xunta de Galicia, ¿no? Bueno, eh desde logo temos que falar en primeiro lugar de que estamos a piques de iniciar, bueno, eh, se iniciará entre un e o tres de suyo o nada menos que da Zazete Congreso, da Zazete, xa, Nacional de Peoxía, e noveno iberoamericano, non? Eh, o lema do Congreso está eh, moi en consoanza aos tempos, porque se trata da educación breve, sí, sí, sí. non? Bueno, Miguel, eh, que nos podes contar deste de, de Congreso e de dos seus principales objetivos, non? Moi ben, bueno, ante todo, moitísimas grazas por... Eh, por poder eh, ter esta oportunidade, non? Que ademais é un, un órgano que eh xa é, xa ten un unha traxectoria eh tamén eh na que teño participado, na que teño contribuído algo e moi moi honrado, moi eh de maneira moi agradable. E grazas a ti por por este por este convite, vamos. Eh, en primeiro lugar gustaríame dicir que me parece que habías dito algo de 1 e 3, non, 7 eh, a 9, 7 a 9. Porque pola por circunstancia dos, dos datos, perdón, 7 si o 9, se os sabía además. Porque eh, pero... precisamente un o 3 era na na edición de 2020 que lamentablemente claro. non podemos desenvolver, non? Entonces, sí. si me pregunta xa pola circunstancia do e grazas por esa presentación, pero pola circunstancia do congreso, pois a circunstancia como desafortunadamente en tantas facianas da vida pois é a circunstancia do COVID-19, non? que levamos eh, pr prácticamente tres anos preparando un congreso e adiando o congreso pois pues, do do 20 para o 21. E ainda así te, estivemos pensando se si adiálo para o 22, pero bueno, ao final o comité organizador tamén en eh, En, en en de acordo coa Sociedade Española de Pedaxía e coa coa rede transdisciplinar de de investigación educativa e coa propia Asociación Mundial de Investigación Educativa dixo, bueno, hai que resolver isto no 21 e mesmo aproveitando as facilidades tecnolóxicas que están mediando na nosa conversa nestes sintres tamén, non? Así que é por iso que que vamos a desenvolvelo e, claro, que xéramos facelo de maneira totalmente presencial e, de desta, e por as circunstancias temos que facelo dun xeito fundamentalmente virtual, non? Ainda que tamén habrá unha presencia eh, de persoas de fora, pero, digamos, de, en fin, eh, dun xeito moi, moi minorizado, moi... Eh, moi curto tendo en conta que entre unhas cousas e outras pois están matriculados máis de mil personas neste, neste congreso, non? persoas menos. Porque xuntamos tamén o, o que é o Congreso Nacional co Congreso Iberoamericano e ademais a, um, eh, un focal meeting, un encontro anual que celebra a Asociación Mundial de Investigación Educativa que precisamente este ano iba a ser por primeira vez de maneira presencial en España e concretamente en Santiago, non? Con cal pois eu creo que para Galicia ben viña e tamén sigue vendo ben, pero agora de maneira pois máis virtual, non? Así que o como como decías o lema do congreso, pois é un lema evidentemente eu creo que bastante que bastante afortunado porque que vamos a decir da educación en red, todo está mediado a, a actualmente non só pola tecnoloxía, pero tamén de maneira esencial pola tecnoloxía e falar da educación en red quere falar tamén ou quere significar que todo o que significan as redes, eh, eh, pero non só no plano tecnolóxico, sino tamén no plano comunitario, no plano social, no plano de centros, por eso falamos de redes de centros, non que te vou a decir a ti que sabes eh, moito desto, eh, conxuntamente na inspección que é un corpo que eu sempre respetei moitísimo e donde tiven sempre grandes amigos e amigas. Non? Así que eh, a educación en rede para poñer en, en valor evidentemente o que é no marco dunha realidade complexísima no mundo actual pois a diversidade e tamén a búsqueda de comunalidades. Non? Estamos vendo a gran cantidad de conflictos, a gran cantidad de, de, problemas que, que temos eh, neste mundo. Tal vez eh, problemas eh, non tan eh, acuciantes como foron eh, Eh, a mediados do século XX ou na primeira metade coas dúas guerras mundiais, pero un, un nivel de problemas e de tensións que fai necesario que efectivamente replantexemos ou eh, plantexemos baixo eh, eixos de reflexión e tamén de investigación educativa, pois todo o que é a diversidade e a eh, no marco dunha educación en rede que, como decía, pois chama fundamentalmente á tecnoloxía, pero tamén chama á búsqueda de consenso sobre como eh, establecer, digamos, uns parámetros e unha búsqueda de, de metas comuns eh, tanto no ámbito iberoamericano, no ámbito español, no ámbito europeo, e eh, tal vez no ámbito dunha globalización que, como sabes, está aí renqueando eh, pois á vista de determinados resultados, non? Porque fai uns anos, Falábamos de globalización como algo totalmente eh, irrebatible e actualmente pois pues, eh, estamos vendo en que medida a globalización que por outro lado é eh, bastante clara dado que está mediada pola tecnoloxía tamén eh, teremos que eh, repensar determinados aspectos porque os temas da liberdade, da equidade, en fin, pois pues, están aí tamén no medio como vemos en eh, no estallido de determinados conflictos eh, actualmente eh, no mundo entero. Non? Así que ese é o, fundamentalmente o obxectivo, digamos, poñer de manifesto que estamos abocados a unha educación en rede, eh, tanto a nivel nacional como a nivel internacional, pero que esa educación en rede ten que seguir considerando variables eh, de contexto eh, que atinxen a esa diversidade que non podemos eh, que non podemos modular tanto como ás veces quixéramos, eh, que é tamén unha, unha das grandes riquezas, por exemplo, no plano europeo, no plano iberoamericano, e buscando, evidentemente, horizontes comuns. Para que? Pois para xestionar mellor os conflictos e tratar de que os conflictos se queden justamente neso, nunha posibilidade de, de mellorar a comunicación eh, a través da educación, pero eh, sin... eh, eh sin dar sin dar pulo, digamos, a, a esa violencia que foi unha tremenda desgracia no século 20 para todos os seres humanos. Mira, eh, de feito, falas mucho sí. de, pues, de la cuestión comunitaria, de, e, pese os ponentes que acuden ao Congreso, sente eh, que ven de moi diferentes lugares. ¿no? Leín por aí, non sei sé si se me, me, me equivoco ou que na faso, etc. É ¿no? dicir, eh, será unha oportunidade, desde logo, moi interesante para este asunto que apuntas da equidade. ¿no? Porque, claro, eh, unha dos problemas máis evidentes da maravillosa utilización da rede para a formación que, desde logo, todo un hallazgo tanto académico como procedimental, non? Pero, pero hai que tener en conta pues, as dificultades de cada quen a hora de conectarse a, sí. a, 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 as dificultades de existencia ou non de redes de equipos, etc. Supoño que os ponentes tratarán eh, o asunto da equidade na red tamén, non? Fundamentalmente por, sí. ese, por ese asunto, non? aproveito que menciones isto precisamente porque o Congreso tamén conta cun aval da UNESCO, non só da Organización de Estados Iberoamericanos, sino da UNESCO, e esperamos, eh, a, foi unha magua que a directora xeral da UNESCO non poidera estar, pero sí estará a súa directora xeral, que é unha exministra italiana, a señora Estefanía Giannini, eh, precisamente coa UNESCO e a Xenda 2030, que aí sí que se plantexan desafíos e propostas de, de, de calado, non? E aparte, pois, pues, contamos con eh, nada menos que con Fernando Reimers, que é un, eh, un, un profesor en Harvard que, en fin, leva dando eh, unha leva de, dando unha gran proxección a todo o que significa a búsqueda de competencias globais, a búsqueda de, de, ese, de ese marco competencial, digamos, tanto desde unha perspectiva local como internacional, para que, os, sobre todo, os profesores, Eh, o profesorado en xeral, pero tamén os outros profesionais do sistema educativo pois sexan conscientes de que desde aí se poden facer contribucións importantes eh, desde unha perspectiva mesmo intercultural que tan, está, que tan ligada está digamos á mobilidade de estudantes, á mobilidade de profesores, etc. E por suposto tamén estará pois eh, como unha ponencia sobre as políticas universitarias para unha educación ao longo da vida, pois Miguel Miguel Escotet, que Eh, claro. o actual presidente da fundación, pero que foi durante moitos anos decano da Facultade de Educación da Universidade de Texas, de, de Texas en Estados Unidos. Co cal eu tuve, por certo, a ocasión de, de estar ali en Estados Unidos. Si sí. bueno, ainda, ahora é máis complicado eh, por as súas ocupacións eh, manter esa relación, pero sempre a través precisamente dos medios tecnolóxicos eh, seguimos mantendo unha unha enorme amizade e, e, e intercambiando, digamos, marcos son puntos de vista sobre moitas cousas, non? E, por suposto, tamén estará Mariano Jabonero, que é o secretario xeral da Organización de Estados Iberoamericanos, eh? que, que, por Nada certo, menos. sempre ven a Galicia con unha, con unha gran satisfacción e, claro, se o Congreso é iberoamericano, pois, ninguén millor que el pois para falar do, de, do reto, do desafío, e agora máis que nunca de construir redes educativas en Iberoamérica, porque esta crise eh, nos vai a afectar a todos, pero a Iberoamérica lle está afectando tamén de un xeito moi, moi específico no, no plano social e tamén no plano educativo. Non? Por tanto, a configuración de redes eh, pode ser unha maneira de, de aliviar tamén eh, tensións e de promover, digamos, proxectos de cooperación Eh, sin necesidade de grandes de grandes investimentos, polo menos a nivel de formación do profesorado, a nivel de intercambios eh, sobre o tema das infraestructuras, sobre sobre programas educativos, sobre o tema do currículum, en fin, de moitas cousas, non? E por eso eh, eu creo que esa esa proxección do congreso pois ademais feita desde Galicia contando co que, co que tamén se fai aquí eh que se fan cousas eh, moi interesantes e eh, moitas veces eh, descoñecidas, pois eu creo que é unha boa oportunidade en todos eh en todos os sentidos, non? Eh, sí. en ese senso tamén aproveito xa para dizer bueno, pois que que coa Xunta de Galicia, afortunadamente eh temos unha moi boa relación coa Consellería e que hai unha línea, incluso unha línea de axudas, unha línea de bolsas para profesoras e profesores de, de do sistema público, eh, eh ou de de centros sostidos con fondos públicos que van a poder participar e aportar coas súas eh, contribucións cousas eh, de interés de innovacións feitas en Galicia que se están desenvolvendo, eh, sí. e aproveito para decirlo porque creo que é xusto decir que que esas bolsas pois eh son eh son unha contribución eh expresa da Consellería da Xunta de Galicia o, o Congreso, non? A parte de que esperamos contar coa presencia no, na inauguración do, do presidente da xunta, do conselleiro, eh, e porque tamén ten, ten anunciado a súa presencia na inauguración aquí en Santiago a ministra de Educación do Goberno de España, e o propio secretario xeral da OEI e, por e, suposto, pois, a, a súa directora xeral da UNESCO. O xa sea que temos eh, unha, boa, unha boa parrilla de saída, se, se pode dicir. No, desde así. logo, hai que animar ao profesor eh, galego a que se inscriba digamos que compulsivamente sí, porque es un punto es sí, sí, sí. es no, estamos bastante satisfeitos auto, 60, ¿no? 60, ¿no? Sí, si si moi ben pois pues, oye fenomenal porque desde logo hai a, a potencialidade, ¿no? de toda esa información que va a fluir fundamentalmente pola red, curiosamente. Sí, pues, exacto. Pois eh, é é moi necesaria neste tempo, ¿no? eh, Eu quería recordar osuintes as maneiras de podemos recordarlles as maneiras de conectarse. Supoño que será fundamentalmente en streaming, ¿no? en, a través de... Sí, de sí, conexión. por suposto. Sí, claro, claro. Temos contratada unha empresa, eh, en fin, isto levano máis os colaboradores, precisamente para garantir que esa conexión se produza sin eh, maiores dificultades. Porque, como sabes, antes podemos eh, poñer de manifesto, non? Pois pues hai determinados eh, eh, arranxos que no momento do directo che poden provocar algún inconvinte, non? Entonces, entón, incluso estamos pensando en gravar certas cousas, pero poñelas no momento e estar os ponentes ou os eh, coordinadores de simposios os coordinadores de mesas presentes, efectivamente para que sea todo máis fluido e para dar, eh, digamos, o feedback oportuno diante de calquer eh, de calquer inconveniente ou por suposto de calquer comentario, etcétera, non? Porque queremos que o congreso sexa dentro destas limitacións, pois o máis activo, o máis flexible, pero o máis participativo posible tamén, non? Con mesas de debate estuve vendo por Exactamente. aquí. Exactamente. E outras e, e outras cousas, claro, presentacións de libros ou eh conversas, conversas con persoas, digamos, eh de certa relevancia que poidan aportarnos algunha visión do que está ocorrendo en determinados lugares. A convocatoria de premios, temos tamén unhas, uns premios, por exemplo, de pósters ou premios a experiencias educativas, que precisamente, eh, polo que te decía antes en relación con Galicia e con outras partes de España, pois eh, premiar tamén a profesoras e profesores que teñan presentado cousas de interese, eh, e, e, e eu creo que eso sempre anima, sempre anima, porque No mundo educativo hai que premiar máis, non? Eu son dos que penso que debemos, de Debemos premiar máis, non? Hai moito premio de literatura, eh, eh pero hai mon, poucos premios, digamos, para as narrativas educativas que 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 desenvolven, aí desenvolvemos, pero que desenvolven moitas mestras, moitos mestres. Eu son fillo de mestres e aí ven o que o que significa realmente ese traballo extraordinario que fan cantidade cantidad de, de de mestras e mestres en Galicia e no mundo para sacar adiante moitas veces a a nenas e a nenos que teñen aí unha gran oportunidade de como, como tivemos os demais, como tivemos os demais. Sí, efectivamente. Foi un este ano un pouco estrano e bastante aciago no sentido de saúde, non? E, foi desde logo hai, hai unha reflexión que temos que facer porque así un ano heroico para o mestrado e o profesorado en, sin ir máis en Galicia. Non? Sí, sí, efectivamente. Eh, hai que ver esos centros, eh, ese grau de organización, eh, eh, a colaboración extraordinaria dos rapaces e rapazas non? que eh, se portaron como nunca, diríamos. Non? E ese profesorado, pues, coa suma, con, con las dificultades, a súa mascarilla, con... Eh, sí. Bueno, pois pues, aún así, ainda así, temos eh, a revista, de, o número da revista, e perdona que la saque aquí, pero bueno, eh, falando deso, de, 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 de experiencias, fundamentalmente, sí, sí. en, desenvolvidas en este contexto, polo profesor sí. que teñen unha enorme validez. E aproveito para decir que, desde logo, todo ese profesorado que vai participar en este mega congreso, pues un congreso moi grande, ¿no? está na medida das posibilidades de Luga, da revista Galega do Ensino, Estamos eh, máis que dispuestos a difundir esas experiencias tamén en Perfecto. colaboración con vos, como sempre, uh -huh. como vimos facendo hai moitos anos, eh, porque uh -huh. recordo o grupo Skull Caboso o que colabora con nos eh generosamente, ¿no? Eh, cada vez que pode e bueno, eh, eso es un, un fluir de información que neste momento eh, a rede está presente para eso, non? Precisamente, outro día un Antonio Escotado sobre eh, esa reflexión que temos que facer de como nun simple teléfono móvil eh, ho hoxe en día temos a enciclopedia británica que sí. Okay. é unha é unha posibilidade e un reto extraordinario eh, mm -hmm. o acceso á información. ¿no? E en este sentido, eh, e abusando do pouco tempo que tes, eu teño que preguntarte a túa opinión como experto. ¿no? Decir, Sabemos que estamos aún ante unha nova reforma académica e educativa eh, moi potente, non? que, eh, polo que estamos vendo os que traballamos nisto, pues, eh, fundamentalmente enfoca o cambio do para paradigmático en el sentido de o traballo competencial. Non? E a partir de aí, pues, un currículum que se supón máis aberto que o que tiñamos até o de agora. Non? Eso, desde logo, eh, é eh, un reto eh, bueno, bastante eh, podes resultar moi interesante ¿no? pero a mí eh, me preocupa un pouco eh, que va a ocurrir ou como tomará o profesorado esas ferramentas que non son precisamente sinceras, son ferramentas que exigen moita fineza pedagóxica ¿no? e moita creatividade por parte do profesorado sí. Eh, como ves este asunto? Como ves este partisipación? Bueno, cambió? eh, vexo, eu creo que o vexo igual que ti. Es decir, con esperanza, con eh con eh, eh con prudencia, eh, pero como un desafío, como un desafío. Por qué? Vamos claro, claro. a ver. Porque a, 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 a mellor aquí pode tamén influir un pouco a a a traxectoria de cada un que opina, non so, non a non a traxectoria, digamos, eh, vital, porque un ten uns anos, pero ten visto moitas cousas aquí fora daqui, como dicías, como dicías, eu tive a oportunidade, tive a sorte de viaxar polo mundo, de ver moitas cousas e de decir, cando chegas de volta, bueno, eh, pode haber problemas aquí, sí, pero é que a xente non veu os problemas que hai noutro. Claro, outros, claro. Os es que, que hai... A xente ve solos que tengo carón da casa <laughs> e as veces pois claro, con toda a lógica de, oi, estos son os meus, por suposto. Ben, eh, eu eh, creo que o enfoque, o este cambio de paradigma, do que se ten eh, xa percorrido algunhas, eh, algunhas fases, eh, implica, como ti acabas de decir, unha un cambio de procedimentos, non só de, non só de, de, de formación teórica, sino tamén de formación práctica. Eh? Eu dicir que o sempre se di que nas reformas hai un un eixo, un desafío importantísimo na formación do profesorado, eh? É certo, pero tamén se esquenza ás veces que o profesorado está máis preparado do que pensamos, eh? Sí, sí, o profesorado sí, sí, está, está. está máis preparado do que, por lo menos unha parte importante do profesorado. Iso non evita non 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 pode ser unha unha disculpa para que non se incrementen os esforzos en formación continuada porque a formación inicial, a formación inicial, evidentemente, está tamén delimitada por o que son plans de estudos, por o que son formadores de formadores, donde eh, a universidade e, o, e a escola teñen que ser máis permeables, porque necesitamos na universidade xente que ten unha experiencia moi práctica, e nas escolas tamén se necesita xente que, digamos, a través da formación, pois, se... eh, eh Pa, permita que os profesores pois se, se introduzcan noutras maneiras de facer cousas, noutras maneiras de colaborar en proxectos, por exemplo, é unha É unha cuestión Obviamente. que a mí me parecería moi interesante, sempre me pareceu moi interesante, porque no Grupo Esculca temos feito moitos proxectos de investigación grazas ás eh, profesoras, os profesores de primaria, de secundaria, de infantil, etc. Sin eles non podríamos facer determinadas investigacións. E por eso sempre estou moi agradecido Os profesores que ademais temos como colaboradores no grupo para, eh, e inspectores para promover digamos eh, determinados cambios que no marco da educación teñen que ser microcambios. Eu non creo nos macrocambios. Eu creo nos microcambios que se van dando eh, eh, configurando equipos, facendo que os profesores que as profesoras colaboren máis entre sí, nos centros, nos propios centros, eh, eh coa axuda de quen de quen sea apropiado, pero nos propios centros para ir eh, modulando determinados cambios e determinadas reformas. Porque senón non podemos caer no risco dunha nova de caer nun novo escepticismo, que é unha cuestión moi grave, eh? Eu creo que os eh, o entusiasmo do profesorado é unha é unha baza importantísima, eh? A educación é boa Entre outras cousas, cando os profesores cando independentemente da súa idade, siguen creendo que se pode cambiar o mundo a través da educación. Pero que mundo? Non o mundo en abstracto, non, o mundo que temos ao carón. O mundo que temos ao noso carón, eh? Cando o un centro está conectado co, coa comunidade, cando nun centro participan os pais, cando un centro é sensible ao que está pasa ao seu arredor, aí hai máis calidade e hai máis equidade. Eh? e por tanto a nivel a nivel desta cuestión que ti preguntabas mira eu son partidario dun enfoque competencial se si o enfoque competencial conleva un aprendizaxe das alumnas dos alumnos unha aprendizaxe digamos de unha maior calidade dunha maior profundidade non só que sexan alumnas e alumnos con máis contidos, que saben máis contidos, pero tampouco sen esquecer os contidos fundamentais. E isto quero que quede moi claro. A miña posición nunca foi a de entender a pedagogía como unha ciencia que simplemente fala de procesos e non de resultados. Na pedagogía hai que falar de, de procesos, de como introducir, digamos, procesos de cambio, por exemplo, nas metodoloxías, metodoloxías activas, sí, pero as metodoloxías activas non implica que nos esquezamos totalmente de que hai determinados contidos básicos que as alunas e os alunos teñen que coñecer, teñen que saber, porque para crear, para crear algo, ti tens que ter na tua mente algo. Ti non podes crear desde a nada. Ti tens que crear a partir do que ti sabes e do que ti tens como fundamental, digamos, na tua mente por tanto, a partir de aí, evidentemente, sí que a creatividade e sí que a, a, a posibilidade de relacionar contidos xenera, digamos, activos novos, xenera novos aprendizaxes, xenera novas relacións, xenera novas hipótesis, etc. Pero esa é a cuestión do desafío. O desafío de que o desafío é justamente como incrementar o nivel digamos de desenvolvemento de competencias, aí temos o tema das competencias transversais e outras cousas, pero sin esquecer que para ser competente tes que saber previamente. ¿Eh? Totalmente de acordo, porque como decía el clásico, que competente significa resolver problemas. Quem pode resolver problemas na práctica, por exemplo, se si non sabe algo de eh, álgebra, si non sabe algo de xeografía, si non sabe algo de, de lingua, eh, entre outras cousas. Eh? Claro. Ahora ben, eso non pode ser un esquema pechado, ten que ser un esquema, digamos, eh, vinculante e vinculado para que, evidentemente, as competencias se, se manifesten de maneira máis... Eh, máis clara na propia práctica, porque a, o, a persona, os alumnos, aos, eh, os, os cidadanos do futuro, teñen efectivamente que resolver problemas contando cos eh, cos instrumentos que teñen o seu carón, pero o primeiro é o seu coñecemento. Non a, os ordenadores non van a resolver os problemas da aprendizaxe tanto como algúns eh, eh pensaron o tanto como algúns preconizaron. Non, non, non. Non. Incluso hai moitas escolas de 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 de, de gran calidade que están eh eh, moderando o uso do, das, dos computadores. Sí, é, é lógico, porque, de, como decía o clásico, de la nada non deviene nada. ¿no? Eh, claro, efectivamente, é así. É... Eh. Entón é así, non? Ese... E isto a veces perdémolo de vista, non? Tamén hai que ter cuidado coa canción decimonónica de que, eh, en fin, nada se pode aportar en el porque todo é eh, según o, o que foi sempre, non? Hombre, eh sobre todo neste momento é moi difícil de manter eso, non? É moi difícil cando as toda a todo o entramado educativo, independentemente de que teña relación ou non coa economía, que a ten, que a ten, porque non hai economía desenvolvida que non teña un sistema educativo desenvolvido, eh? Por lo tanto, esa conexión está aí, temos que prestar atención a, por exemplo, a metodoloxías activas de aprendizaxe. Unha cousa é que aprendamos a ler ou a multiplicar ou a dividir de maneira automática E outra é que eh, non eh, saibamos que hai unha metodoloxía baseada en proxectos Que a aprendizaxe cooperativa en determinadas circunstancias pode dar moi bons resultados Que, eh, en fin, que unhas metodoloxías de aprendizaxe e servizo poden, fav poden favorecer a conexión coa comunidade e a posta en marcha de proxectos que dan uns resultados excelentes, por exemplo, na universidade, como estamos vendo todos os días, etc. etc non? Pero, uh -huh. como decíamos, enfoque competencial sí, pero sin, os que, sin esquecer que para ser competente primeiro hai que saber algo, eh? Primeiro hai que desarrollar ahora, o que se chamará eh, saberes básicos. ¿no? Porque Exacto. E sí. a partir de aí, pues, os criterios de avaliación que podan contrastar... Eh, eh a variación, ese... perdona, eh, Juan Antonio, sí que vai ser, sí que vai ser un desafío. Eh? Sí, desde logo. Desde logo. Eso parece porque o sitio de conexear esos asientes, nun currículum, claro. a conexión a veces no se ve muy clara. ¿no? Exactamente. E aí, eh, supoño que hai que votar eh, eh, o esforzo es el, el fundamental para que para que iso poda engranarse correctamente. ¿no? Eso parece que, o que estamos eh, revisando estas cousas vai un pouco por aí, pero bueno, todo é susceptible de mellorarlo co traballo de desenvolvemento, ¿no? que es, bueno, al fin e al cabo decía Romanones, fagan vostedes as leis que eu farei os reglamentos. ¿no? Sí, que deixade a mín o reglamento e usted ocúpese en divagar sobre a lei. Sí, sí. Eh, correcto, porque a partir de aí o profesorado galego pues, poderá establecer pues, un currículum bueno, pues, eh, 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 integrador, eh, inteligente, fundamentalmente, ¿no? y donde no se esqueza ninguno dos esos que, que eh, o conocimiento por un lado, o osito de manejar ese conocimiento por, por lo otro. ¿no? A transferencia, ese, non? Esa transferencia así. de conocimiento, sí, sí. Exacto, esa palabra. Esa. claro. La palabra exactísima. ¿no? Y eh, esa reflexión que también es de voso Congreso, a mí me parece que, que deberíamos de la pois pues, moi marcada ou moi sinalada, non? A historia que tamén o di este premio Nobel escocés do ¿no? 2015, Angus Ditton, que decía que no, de que eh, hai unha conversencia en equidade nas sociedades ben educadas, non? É dicir, en canto a, bueno, a disminución da de desigualdade e a, o progreso, se dá o que entendemos por progreso clásicamente, non? E, nese sentido, esa, esa tarefa, creo, da educación como elemento integrador da sociedade, como elemento de, de, de desenvolver, de permitir o desenvolvemento de oportunidades. Non digo iguais porque é imposible cada ser humano unha isla, non? como decía Hasley, pero en todo caso, de esa ese pretensión de convergencia de igualdade de oportunidades de equidade, de, de creatividade, non? Desde, desde calquer sector da sociedade, non? Pasa pola educación, non? Entón, bueno, a mí me parece moi boa noticia que que este congreso traballe precisamente eh o uso da rede para eses fins, que é o que me parece, non? Exacto. Si, si, si. O tema o tema que ti mencionas é un tema enormemente significativo, non? Porque eh, eh pon de manifesto ponde manifesto sobre todo nunhas circunstancias en un, un eh, unha situación como a que estamos vivindo que a cuestión non é eh, únicamente digamos facer que os eh, que os sistemas educativos medren sin máis sino que que medren digamos garantindo eh, estes dereitos de ciudadanía básicos e fundamentais digamos eh, nos países que presumimos de ser que estar de estar desenvolvidos, non? E esa esa é unha cuestión que efectivamente ten que ver coa coa búsqueda de equidade. Eh, ten a búsqueda de equidade sin perder evidentemente outros eh, o fuelle de outros, de outros dereitos importantes, non? En ese sentido hai que fixarse incluso eh, tendo en conta informes internacionais como PISA e outros, non? que mm, os países eh de mm, que con, que que teñen unha unha mm, unha unha forza, digamos, do seu sistema situado no no espacio público que ten que ver co, coas escolas, que ten que ver coa educación, coa conexión entre escolas e eh e comunidades, pois pues teñen algo teñen algo ganado por nese nese senso, si Se si, mm, comparamos países, por exemplo, vemos que Estados Unidos que bueno, sigue sendo a primeira economía do mundo, non? Eh, sin embargo, a nivel educativo non é o non aparece nunca como un dos países eh, educativamente máis eh, relevantes, digamos, baixo ese parámetro da equidade, non? Eh, uh -huh. sin embargo, os países nórdicos, países do norte de Europa e moitos países europeos, pero tamén algúns países asiáticos como Singapur ou como Corea do Sur, eh, eh pois aparecen moi ben situados porque eh, teñen unha eh non só dedican unha parte importante do PIB á educación, sino que hai un suplemento, unha educación suplementaria, eh, que trata de compensar, por así decirlo, en determinadas circunstancias eh, o o o rendemento non suficiente de determinada parte do seu do seu alumnado. En todo caso, eh, a situación de España é manifestamente millorable e eu penso que que claro, estaremos todos, estamos ti eu seguramente de acordo en que maiores consensos serían necesarios, pero aínda así coas dificultades que temos para ese consenso de a nivel de pacto de estado, Eh, eh eh é moi importante, digamos que no non só que no estado, sino que nas comunidades autónomas eh se promovan plans e programas, digamos eh para eh lograr que no plano da educación infantil e no plano da educación primaria haxa unha equidade garantida, eh para que logo, digamos, todo fluya mellor, incluso pensando que as propias persoas, digamos, se autorregulan tamén a, a, partir do que, do que é ese encontro extraordinario coa aprendizaxe, non? Porque o, a gran cuestión sempre, sempre, procede, sempre aterriza aí. O, o milagro da aprendizaxe é justamente cando o sujeto é consciente de que, de que depende de si sí mesmo para, para, para medrar non só externa, sino internamente, non? É dicir, esa é a gran o gran autodescubrimento, non? Porque eh, se si non conseguimos que haxa unha equidade de base, é moi difícil, digamos, eh desde unha política pública eh pois eh digamos conseguir outro tipo de de outro tipo de de resultados que melloren incluso a propia imaxe non, propio, non só a autoimaxe, sino tamén a imaxe internacional do propio país. O sea, a imaxen de marca dun país está ligada, está ligada tamén á educación. Esta é unha das, eh, unha das vantaxes que eu lle vexo á realización de informes internacionales. Non? Porque algúns son moi críticos cos informes internacionales que si poden estar eh, máis de, meliorando, digo, eh eh contemplando máis unhas variables que outras. Bueno, todo eso se podría ver polo miúdo porque non pode haber informes por parte da OCDE que non teñan en conta determinados parámetros de tipo eh económico. Non hai que esquecer que a OCDE é unha organización económica, non é a UNESCO. Eh, sempre lle explico aos alumnos sí, sí, que ten en conta que a UNESCO ten, un, ten uns fins máis eh, humanísticos e a OCDE ten unhas finalidades eh, que, sin deixar de ser humanísticas, eh, eh digamos, se relacionan máis co tecido económico, co tecido empresarial, etc. Por tanto, os informes internacionales, eu creo, que axudan tamén a eh, eh poñernos de manifesto que hai que coidar determinados, eh, determinados aspectos desde a educación si queremos que a educación siga contribuindo a través da teoría do capital humano o eh, progreso, o benestar, etc. etc ¿no? E iso é, non é só unha cuestión de liberdade, senón tamén unha cuestión de equidade. As dúas van xuntas, as dúas van xuntas nos países democráticos, como non pode ser de outra maneira, eh, pero a liberdade e a equidade eh, hai que velas, digamos, eh contextualmente, porque no noso caso, por exemplo, en España, a a situación da equidade pois non é mala, pero é millorable, evidentemente, por iso destacamos sempre en determinados aspectos que teñen que ver coa coa equidade, coa igualdade de de oportunidades. É, é, é claro. si, de feito o índice este de Gini que mide estas cousas Eh, bueno, non deis a España especialmente mal, eh, tampouco muy ben, decir como decías muy ben os países nórdicos convergen mellor no? en este momento. Pero bueno eh, una parte de nuestra nos intrastoria que verrá que ir mellorando de no? todos sitios é evidente que eh, os, os esforzos das administracións públicas pois van eh, dirigidos ou encaminados a a ese objetivo, ¿no? de feito a propia consellería utiliza o programa ARCO, PRAN, PROSECTA, en fin, ten un montón de iniciativas que teñen que ver coa dotación de profesorado onde máis falla, e o reforzo ¿no? Y o acompañamento dos rapaces con dificultades, aí sí, andamos, ¿no? e iso creo sí, que sí. Una, eh, non só é unha cuestión de é evidente, sino que ademais é unha cuestión, como apuntabas moi ben, de carácter práctico. É un feedback, unha retroalimentación do propio país. Non? E, en ese sentido, bueno, pero creo que o, o diagnóstico temos claro. O problema é que, como decías, eh, claro, como é un libro aberto, resulta que, tamén decías, Que eso é día a día e no propio contorno, que non é unha cuestión sí. de grandes palabras, non? Si, sí, si, sí, si. Que podemos sí. ir conseguindo pois pues, eh a, a lado onde estemos, non? Efectivamente. Simbolismo. Eu creo sempre que é enormemente importante que non nos estemos fixando sempre en que si o fan millor e non aí donde temos que aprender, pero tamén outros poden aprender de nós. É dicir, que Sen eh o sí. gran problema ás veces é pensar que o que, se, o que pasa en Finlandia, o que pasa en Corea do Sur, que se pode trasladar aquí. Iso é unha insenuidade extraordinariamente presudicial, Porque os, países os sistemas educativos responden a esquemas culturales. Eh? E ti non podes trasladar a forma de pensar de Corea do Sur, digamos, no marco individual e comunitario, a España ou a Galicia en concreto. Sino que temos que pensar cales son os nosos, eh, os nosos referentes fortes eh, para digamos que eh, preparar e seguir preparando o profesorado a partir da preparación que xa ten que é moi boa, eh, para eh, conseguir determinados resultados en eh nas nosas cidades, nas nosos suburbios, nas nosas aldeas, sobre todo no ámbito da ruralidade que ten cambiado extraordinariamente, onde hai moitas cousas de interese, eh, pero sin pensar que digamos, aprender indo a Finlandia, temos a fórmula máxica para, para resolver os problemas educativos en Galicia. Outra cousa é que, a nivel comparado, si nos interesa, facémoslo aquí, eh, e moitas persoas o coñecen, eh, que si nos interesa comparar e contrastar cousas. Eh, pero non, eh, non agardar, en ese sentido, ningún tipo de, de, de fácil transposición, porque... Eh, primeiro, non se poden comparar cousas incomparables. Segundo, hai que ter moi en conta, digamos, o cal é o modelo. Por exemplo, o papel das autoridades locais. O papel das autoridades locais marca unha diferencia cando ti examinas comparativamente un país con outro. Eh? Como vas a comparar, digamos, eh, pues un país onde as autoridades locales eh, mandan na educación a un país onde as autoridades locales apenas teñen nada que ver co que pasa na educación? Entón, Eso me parece que que dá idea da necesidade de de pensar nas nosas fortalezas e nas nosas debilidades tamén a partir dos nosos estudos internos, eh, que é unha cuestión que tamén a mí me gustaría salientar porque eh hai moita xente que fai e que participan en estudios e que ese tema esa cuestión tamén pode ser, eh, digamos, eh, aproveitada no marco da formación do profesorado, decir, estudios en centros, estudios eh, compartidos, eh, programas de de perfeccionamento, eh, digamos, en centros ou comunidades, comunidade, di, distintas modalidades que as que que fagan, que sea eh mellor estar ocupado que estar demasiado desocupado. Para entendernos eh, digamos, favorecer a favorecer as persoas que participan, incluso a alén, xa é complicado, eh, pero incluso alén do seu horario normal, eh, sí. digamos, en ese sentido é eh, é eh, tamén importante, porque ás veces é un tanto desmoralizador escoitar eh cousas eh que non se corresponden ademais de fan xustiza as cousas que tamén fan de maneira moi desprendida, eh, eh é moi xenerosa cantidade de mestras, cantidade de, de profesionais eh, no, no mundo no mundo da educación. Pero eso é o que nos obliga a, a ver sempre o millor esquecernos do outro. Non? Eu sempre lle digo a xente cando me ven, bueno, é que, oye, ti, fíxate no que podes facer ti. E non, eh, non estes tan pendiente de que se si os demais fan ou non fan. O que podemos facer nós, eu creo que é o... E o que podemos facer mancomunadamente. Eh? Que esta é a... a a a cuestión importantísima, non? Eh eh catro persoas que se entendan poden facer os milagros, poden facer todo aquilo que non imaginan que poden facer, non? O problema do, do é ser como demasiado individualista, tampouco ser colectivista, é eh, que eu non teño nada de colectivista, <risa> <risa> pero non ser moi, pero si, olle, sí. eh participar de cando en vez con alguén Eh, eu que digo, eu recordando a John Dewey, aquelas conversas pedagóxicas, é que a mí me encanta conversar, non? E vexo que os xóvenes actuales que lles costa un pouco conversar entón eu animo as veces A non ser que sea por WhatsApp e así sí. sí, exactamente, exactamente Si, si, e o valor da conversa e do intercambio de de claro. pareceres e de, de, de sentires tamén. Non? Que... Por eso nas salas de profesores hai conversas a veces extraordinarias nas salas de extraordinarias, profesores. Extraordinarias, sí. Eh, sí. Mira, eh, para alguén como eu, por exemplo, que pateo Galicia por, por razóns de traballo, non? claro, claro, e chegas eh, a alguna sala de profes e o mellor, o mellor momento precisamente o que te apuntas, no? o momento do café, que se suelta e dicen, «Mira, e isto como va a ser e que imos facer e aquí estamos E, de repente, siempre aparece alguén que se dice vou a presentar unha experiencia que estamos facendo en infantil neste centro. E quedaste asombrado de, de ese sí. nivel, de, de ese grado de iniciativa que gratuitamente no se le supone ao profesorado, non sé sei por qué, e resulta que sí que existe. E ¿no? esa é es a, a, a nosa a noso principal capital e precisamente os profesionais que hai non no, sino en Galicia. ¿no? Precisamente. Sin dúbido, sin dúbido, sí, sí, sí. Así que por esa línea hai que seguir aínda que tenemos que lidiar todavía coa pandemia e estas cuestiones que a historia nos di que terminarán por pasar, ¿verdad? Así que Sí, o que pasa que claro, eh mentras non pasan, pois pues, eh mientras non pasan, madre mía. Sí, temos sí. Lo que gestionar e eh, estamos o xestionando, non? Estamos lo gestionando eh tamén eh tamén sacando sacando as implicacións eh, oportunas, non? porque desta pandemia eh, tamén se van a sacar eh, unhas determinadas aprendizaxes para, para a educación do futuro. Eh? Non sen cabe dúbida. Sem dúbida. Sen dúbida. Cabe dúbida eh, eh. Toda esa estructura de aulas virtuais de comunicación, sí. en redes de redes, de interconexión. Sí, sí, fíjate, sí. fíjate esta reflexión curiosa. Eh? Eh, moito profesorado que apenas falaba cos pais enais, porque eh, mutuamente se tiñan alerxia a veces, non? Pois pues ahora, eh, co, co motivo da pandemia, non digo que se sea ninguna boa cousa, pero bueno, é un elemento colateral, non? Pois pues dialogan mesmo pola rede con naturalidade, etc. Sí, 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 sí. I rapaz este exercicio e logo me lo mandastal con bastante naturalidade, asistiga Asistir a cousas destas. E, descaraz... e, mesmo, e mesmo a participación tamén eh, tamén se ten eh, mellorado en algúns órganos porque eh claro, con este sistema pois é máis difícil eh, disculpar eh, inasistencias a certos eh, a certas reunións eh. e tal, bueno, e bueno, se, se favorece unha maior eh a veces pois unha maior e mellor eh, en fin participación sobre cuestións que que nos afectan a cotío, non? Agora sí, sí. hai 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 posibilidades, eh. A min non me preocupa é que claro, que non nos que que non que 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 fagamos, digamos, unha lectura como eh como demasiado radical destas de posibilidades. No, non? Claro, non, podemos, es, pues, non podemos non sí, podemos non podemos perder tan pronto como poidamos, non podemos perder a presencialidade. ¿Eh? non podemos percer o cara a cara, pero incluso a posibilidad de eso, de volver a darnos a man, de volver a darnos un abrazo, eso tamén é anímica emocionalmente moi, moi importante. Agora, que estamos xerando novas posibilidades para non deixar de facer cousas que antes non facíamos e que agora podemos facer gracias á tecnoloxía, eso tamén é unha Eso tamén é un activo, eso tamén é algo que... É un, un hallazgo, a... ¿no? sí. sí, sin, sin olvidar que o ser humano é eminentemente social, e nos gusta claro eh, encontrarnos nos gusta claro. Bueno Miguel pues llevamos casi unha hora de de conversa, maravillosa conversa sempre que te escoito que es Igual, que igual tal, digo, tal igual vez. digo que é moi doado estar conversando contigo, así que, en fin. Bueno, seguimos adiante. Eu queriá desexarvos naturalmente un éxito extraordinario neste congreso. Vou a repetir as datas porque como metín a pata a primeira vez Entre o 7 e o 9 de suyo. 7 ¿no? e 9, 7, 8 e 9, exactamente, sí, sí, sí. A ver se si temos, bo, a ver si temos bo tempo e a ver se si, si xa temos un poquinho máis eh, eh, normalizada a vida a vida social, ainda que, claro, hasta lá agosto, setembro, non creo que sea xa moi posible, pero, bueno, estamos xa vendo indicios sí, de que se vai morar. Si, sí, parece que seguramente algo mellor estaremos e poderemos facer alguna cousa máis.